A Casa Escola de Cabreiros acolleu esta fin de semana a primeira das xornadas interxeracionais de Xermade, que este ano cumpren 20 anos e que continuarán os días 1, 8 e 14 de xuño. Este sábado estivo dedicado ao Día das Letras Galegas. María López Sánchez, membro da Real Academia Galega, falou da escritora homenaxeada este ano, Luisa Villalta, sexta muller dun total de 64 autores, a que se lle dedica o 17 de maio, data na que se conmemora a publicación de Cantares Gallegos de Rosalía de Castro. O deputado de Medio Ambiente, Carlos López, destacou durante o acto de inauguración a consolidación destes encontros que son, dixo, unha aposta pola cultura, a convivencia e a transmisión directa por parte dos maiores dos costumes e dos oficios tradicionais. Segundo o deputado, o obxectivo é que os mozos e mozas manteñan o contacto cas persoas de máis idade, aprendan da súa experiencia e entendan as súas necesidades. Nas vindeiras semanas, os temas da xornada serán a festa e cohesión social no rural galego, a fauna salvaxe no municipio de Xermade e os xogos populares e tradicionais. O sábado 8 presentaranse os traballos do 10º Premio Xermade. Con todo o que se leva producido de